Pois hoxe vou facer un arroz con verduras e con bonito fresco, porque o saquei para outra receta e tiña en trociño e vou non facer. É que non fai con pito, non é paella, que quede claro que non é paella, é arroz con verduras e bonito, nada máis. Vale, pois teño o bonito, calabacín, cebola, pimiento rojo e verde, zanahoria, un vasiño de arroz non cheo, porque hoxe son moi poucos, e isto é caldo de pescado. Que se non hai caldo de pescado, non pasa nada, auga, xa sabedes. E xa teño aquí un dentiño de allo xa, que se me está xa empezando a pasar. E teño, pois unha cucharada de tomate concentrado. E nada máis. Vamos seguir. Pois aí está o olliño, pimiento, vamos botar a cebola tamén, así, que non quede nada, así, e a zanahoria, ben. Vou deixar un pouquiño que se pase isto e depois boto o calabacín, porque como é máis blandito, pásase máis rápido. Pois xa vedes, agora xa botei o calabacín, pasalo un poquito, mira, canto vapor, un poquito solo. Pois xa vedes que isto vai en marcha. Vamos a botar a pasta esta de tomate. Así, que non me din cuenta. E dicirvos, teño unha pizquita dunha cucharilla do café de pimentón, porque como non botamos sal, xa sabedes, hai que darlle un poquito de vidilla a isto. Poquito, pero bueno. Aí vai isto, pasamos así un poquito, pouco. Sempre digo poquito, pero é a miña forma de falar. Eu que é, corazós. Intento, pero non me sale. Rehogamos un pouquiño así o arroz. Moi bien. Rehogamos o arroz, así. Isto xa vai. Isto vai viento en popa toda, vela. Agora voulle botar o caldito, vale? Despois seguramente que igual me lle boto un poquito de agua. Un poquito, igual un pouquiño de auga, pois sí. Non moita máis, que o caldillo. Sale vos moi rojo no vídeo, pero non é tan rojo verdadeiramente, debe ser o meu móvil, que sale así como moi rojizo, pero non é. En verdad que en directo non é tan rojo. Vou non deixar que empeza a ferver. Mirade que melosiño está, védelo? Que boa pinta leva, que rico vai estar. Pero xa sabedes, o meu xeito, a miña maneira. Se non tedes o pimiento, porque non ten por que levar todo aí exacto. Non tedes pimiento rojo, tedes verde, pois verde. Que o tedes verde, igual. Que non tedes calabacín, pois tedes outra verdura, pois botade. Como se lle botades un eixudías verdes. A ver, isto pode variar moitas veces. Que en vez de peixe, pois tedes pito, tedes un pouquiño de carne, outra cosa. Pois botades. O caso é facer comida que esteña rica, que seña bon produto, que seña fresquiño e xa está. Vou non deixar un minuto e xa lle boto o peixe, depois un pouquinho de perixel que lle teño aquí picado e listo, xa veredes como vai quedar. Estupendo. Pois xa vedes que isto xa casi está, así que voulle botar o bonito e deixe-me coller para limpiar aquí. O bonito nada, o bonito, como calquera peixe, coa calor que lle queda aí, coa calor que lle queda aquí o arroz, xa se fai. Tamén está moi rico, que non me acordei de dicirvos, con bacalao. Con bacalao está así. A base sempre é a mesma, as verduras e o arroz. E despois o que lle botedes, o que vos apetece. Se sodes máis, pois máis cantidad. A ver, isto
non ten moita ciencia tampouco, vale? Pero esta hora xo vou apagar e coa calor que lle queda vamos a apagar e coa calor que lle queda xa se acaba de o bonito xa se acaba de facer como calquera outro peixo, con merluza, con rape, co que queirades, vale? O meu xeito e a miña maneira. Veña, un bico para todos.